A continuación, vostede vai escoitar unha entrevista radiofónica 2 veces seguidas. Tome as notas que precise. Ven tempo de ideas novas. Na Coruña acaba de abrir as súas portas unha xastrería canina, o primeiro establecemento en Galicia onde quen o desexe pode vestir a súa mascota á medida. Levar o can, tomarlle medidas, escoller o tecido e deseñar a peza máis axeitada ao seu corpo xa é posible na Coruña tras a apertura de Margalú, unha xastrería especializada en mascotas. Hoxe temos aquí connosco a propietaria, Xoana Gamallo. Bos días, Xoana. Bos días. Cal é a característica que crees que fai diferente a túa tenda? Os talles comerciais e os intereses, necesidades entre comiñas, das persoas que compran para os seus animais, moitas veces non se corresponden co que o mercado oferta. Entón, pois, o que tratamos é de facer pezas absolutamente á medida e procurando que o custo para o que o compre sexa exactamente igual que se comprase unha marca de calidade no mercado. Malia a crise, a moda canina vive un auxe sen precedentes. Cada día son máis os propietarios que entenden que vestir a mascota é unha cuestión de hixiene e protección do animal. Esta xastrería pretende responder a esa necesidade, non? Si, se o can está na casa a 22 graus e sae á rúa e está a 6, pois esa diferenza de temperatura que un can que vive fora non o nota tanto, o que vive nun piso sí. Entón, a partir de aí, empeza a xurdir esta necesidade de abrigalos e de que non se mollen, porque logo ao chegar a casa hai que secalos. Se non están secos, olen mal. Certo que tamén hai quen opta polo luxo para as ocasións especiais. Margalú tamén oferta roupa de festa. Si, tamén facemos traxes e complementos de festa ao gusto dos clientes máis exixentes. Pois moita sorte coa xastrería e grazas por atendernos. Grazas a vos. En tempo de ideas novas, na Coruña acaba de abrir as súas portas unha xastrería canina, o primeiro establecemento en Galicia onde quen o desexe pode vestir a súa mascota á medida. Levar o can, tomarlle medidas, escoller o tecido e deseñar a peza máis axeitada ao seu corpo xa é posible na Coruña tras a apertura de Margalú, unha xastrería especializada en mascotas. Hoxe temos aquí connosco a propietaria, Xoana Gamallo. Bos días, Xoana. Bos días. Cal é a característica que crees que fai diferente a túa tenda? Os talles comerciais e os intereses, necesidades entre comiñas, das persoas que compran para os seus animais, moitas veces non se corresponden co que o mercado oferta. Entón, pois, o que tratamos é de facer pezas absolutamente á medida e procurando que o custo para o que o compre sexa exactamente igual que se comprase unha marca de calidade no mercado. Malia a crise, a moda canina vive un auxe sen precedentes. Cada día son máis os propietarios que entenden que vestir a mascota é unha cuestión de hixiene e protección do animal. Esta xastrería pretende responder a esa necesidade, non? Si, se o can está na casa a 22 graus e sae á rúa e está a 6, pois esa diferenza de temperatura que un can que vive fora non o nota tanto, o que vive nun piso sí. Entón, a partir de aí, empeza a xurdir esta necesidade de abrigalos e de que non se mollen, porque logo ao chegar a casa hai que secalos. Se non están secos, olen mal. Certo que tamén hai quen opta polo luxo para as ocasións especiais. Margalú tamén oferta roupa de festa. Si, tamén facemos traxes e complementos de festa ao gusto dos clientes máis exixentes. Pois moita sorte coa xastrería e grazas por atendernos. Grazas a vos.